Bos días a todos. Empezamos ca sesión co pleno extraordinario que estaba previsto para hoxe ás 10 da mañán e cos primeiro punto da orde do día, que é a aprobación do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, Plan Único de Concellos post-2025. Vai facer explicación da proposta o concelleiro de Obras e Servicios. Moncho, cando vengas. Hola, bo día a todos. Bueno, partindo da achega provincial asignada a este Concello de 317.130,23 céntimos, non é a cantidade que nos desexaríamos, non? Gustaríanos un pouco máis, pero temos que adaptarnos ao que hai. Agradecerlle á Diputación o importe destinado a este Fondo de Cooperación de Obras e Servicios 2025 e agora paso a indicar un pouco a proposta que se formula, que xa é conocida por todos vós, que tenes a documentación no voso poder. Consiste unha rehabilitación do Centro de Artes Escénicas de Dodro, é dicir, a Casa de Orgadío, que xa estaba incluída en varios programas electorales desde grupos políticos municipais, e que consisten na demolición dos trasdosados interiores e o seu illamento interior para sustituirlos por uns novos, renovar os acabados de pintura e os rodapés, e nas fachadas a execución dunha de fachada ventilada de revestimento exterior de baldosas cerámicas de grés e recercado da chapa pegada de aceiro prelacado e ten un orzamento total de 125.909,90 céntimos. Logo está o camiño de acceso a Teaio pola Cruz da Belán e outro. Aquí son dúas actuacións. Está o camiño de acceso a Teaio, que ten un importe de 68.205,92, que consiste na mellora da capa rodadura do viario de 750 metros por 4,5 e os xabanos con 6 centímetros de aglomerado en quente, a apertura das gaveas, sinalización horizontal e a colocación de 3 lomos de asnos, así como o pintado e líneas de bordo. É unha señal de stop. No acceso a Pexegueiro, por importe de 4.724,47, está a mellora da capa rodadura do viario de 54 por 4 metros e máis uns 60 metros de sobreancho. A sinalización horizontal, a colocación dunha sinal de stop. Esta tamén é unha actuación demandada por os propios veciños, tanto de Teaio como de Pexegueiro. De Teaio vemos que está había que adaptarnos á partida que tiñamos e é o tramo central, digamos, a reta de Teaio. Logo, a cantidad restante, como todos os anos se van destinando unha cantidad a gastos correntes, consideramos, tal e como se van facendo, destinarlle os 118.289,94 restantes. Logo está o do plan complementario, no que se incluyen os investimentos, outros tamén financieramente sostibles, onde figuran a pista ao Valo do Manselle e outro, en dúas actuacións, a pista do Valo do Manselle de 16.424,41 euros, e o camiño tras do Pazo do Lestrobe de 21.336,62, que fan un total de 37.761,03. Consiste do Valo do Manselle na mellora da capa de rodadura do viario 200 metros por 4 e os xabanos aglomerado en quente, sinalización horizontal, pintado do bordo e unha sinal de stop. E o camiño tras do Pazo do Lestrobe, a mellora da capa de rodadura do viario 250 metros por 4 e un lomo de asno, señalización horizontal, pintado de bordos e unha señal de stop. Estas tamén son actuacións demandadas por a veciñanza. Logo tamén está, igualmente, os camiños en Eiró e outro. Tamén son de dúas partes, hai dous camiños na zona de Eiró, unha salindo da aldea e outro que ven dando aquí máis ben nas Melreiras hacia a DP 302 e o camiño de Reboiras a C305. En total, aquí hai 42.808,92, o camiño de Eiró, os camiños de Eiró 28.466,66,
nos dous tramos, como dixen, que son 160 por 4 e 200 por 4. E os abanicos e o aglomerado tamén é en quente de 6 centímetros. Está o camiño de Reboiras, hai unha señal de estono de antes, que son 350 metros por 4,5 aglomerado en quente, e unha señal de estono. Este é o que sale de Reboiras, que vai dar hacia Salvanxe, que sale a C305. Logo o último está a mellora da seguridade vial entre a Escola da Buin de Tembra e a Igrexa de San Xoán de Laíño por un importe total de 78.266,44 euros. Aquí consiste na mellora das marxes do viario, abrindo as cunetas, 350 metros por 2, con zaorra, e 15 centímetros de formigón, delimitado por bordos de formigón tamén. A canalización das pluviais e a canalización do alumeado público. Isto está en 3 tramos, pequenos tramos, pero consideramos que debe de ir a súa totalidade de 78.266. Este, como había un mínimo para colocar, que era un 25%, que eran 40 e pico mil euros, que había mínimo de pedir, basándonos un pouco no do ano pasado, vamos algo menos de 200.000 euros, son o que, se sumamos todo isto, é o que vamos, é a proposta que lle facemos aquí ao Pleno a súa aprobación. Moi ben, moitas gracias. Un turno para cada portavoz da agrupación política Xente de Dodro. Ben, pois, bos días a todos. As obras non responden ao interese xeral da veciñanza de Dodro. As inversións propostas non forman parte de ningún plan que pretenda resolver os problemas dos veciños de Dodro. Pero o máis importante é que ao fronte destas inversións se poñen os mesmos responsables das obras ilegais repartidas polo noso Concello. Os responsables dun auditorio ilegal e ilegalizable. Os responsables de recheos que incumpren a normativa como realizado en Reboiras. E os mesmos responsables que consentiron e consinten o vertedoiro ilegal no Monte de Beixo. E para iso tamén contan, como non, co apoio de persoas con responsabilidades técnicas, que só están aquí enchendo os seus bolsillos a conta dos veciños de Dodro. Sen pudor ningún. Só esperan o 30 de cada mes para encherse a súa bolsa particular. E todo isto con absoluta tranquilidade, pois dá igual o que propoñan vostedes. Aí está o señor Vicente para apoiar a senda de mobilidade, e despois dicir que faltan as beirarrúas para seguir votando a favor de vostedes. Aí está o señor Vicente pedindo as obras de arranxo do polideportivo, que despois el mesmo denuncia como atrapalladas, pero que sin problema ningún ven hoxe a apoiar a vostedes para que sigan facendo máis obras como esas. Grazas ao señor Vicente, os veciños de Dodro xa teñen un cacho de pista formigonada para poder achegarse dende a aldea de Estrobe ata o Santeguiño. Gracias ao señor Vicente temos ao responsable dun auditorio ilegal ao mando das obras no Concello. E grazas ao señor Vicente, que vai por aí defendendo o medio ambiente, gracias ao señor Vicente, os veciños de Dodro teñen o vertedoiro ilegal máis grande de Galicia. Sí, ao señor Vicente, o que está moi preocupado por Altri, pero non lle importa o medio ambiente de Beixo. E gracias ao señor Vicente, os veciños de Dodro temos ao fronte do noso Concello a persoa que permitiu facer as obras ilegais máis importantes de Galicia nos últimos anos, pero que pretendía, eso sí, abrir un expediente sancionador a unha veciña por 3 filas de bloques. Son todos moi valentes, señor Vicente, moi valentes. E como todos os caciques, sempre atendendo ao seu propio interés e sin ningún tipo de principio. Bueno, sí que teñen un principio, non ter principio algún. Portavoz do Partido Popular, por favor. Resultounos de todo inapropiado enterarnos o día 14 de xaneiro polas redes sociais de Unidade Veciñal da maioría das obras incluídas neste post. Inapropiado, con falta de ética e falta de respeto aos outros grupos municipais. Para a próxima deberían de vostedes tamén negociar en que data e quen vai a facelo. Vanos a decir vostedes que estas obras son necesarias e que todos sabemos que habería que facelas, pero como esas hai outras moitas que hai que facer e non creemos tanto nas coincidencias.
A parte do importe que inclúen para gastos correntes o arranxo das pistas en distintas aldeas do Concello, entendemos que son necesarias. Todas as obras que se fagan no Concello son necesarias, ao igual que outras moitas que necesitan ser arranxadas, así como outro tipo de arranxos, como prazas, etc., en diversas aldeas. Algúnas das pistas que inclúen neste post só benefician a unha casa ou como moito a dúas, habendo outras con máis necesidades de arranxo que benefician a moitas máis vivendas e moitos máis veciños. Esta é a proposta do equipo de goberno con unidade veciñal e ata nos atrevemos a decir que tamén co BNG. Así que xa teñen vostedes os apoios necesarios para aprobalo en extremis, como sempre. Sempre último día para que a oposición non poida presentar enmendas ou algunha solicitude de modificación. Nos non estamos en contra de facer obras no Concello, evidentemente, pero son as obras do equipo de goberno e consideramos que hai outras tamén que son igual de necesarias. Gracias, portavoz de Unidade Veciñal, por favor. Bos días a todos. Decir que as obras son froito da negociación política debido á minoría do goberno que ten que buscar apoios. Isto é o máis normal en política, que busque apoios para aprobar as obras. Nós decir que na reunión que tivemos a Unidade Veciñal de Dodro co actual goberno, con Ramón Abuín e o alcalde Xavier Castro, pasado 13 de xaneiro, presentamos unha proposta para este plan de obras e servicios, como facemos sempre, facemos propostas de 6 obras que, ao noso entender, eran inversións necesarias a acometer para mellorar o noso concello e facelo máis atractivo, e que dé a resposta ás necesidades da veciñanza. Mantemento de estradas en mal estado, reforma e construción de equipamentos culturais e recreativos. Presentamos as seguintes propostas ese día. En Teaio presentamos a renovación do firme en aglomerado en Quente na entrada desde a Cruz do Abelán hasta Teaio. En Imo, a mellora da seguridade viaria mediante senda peonil desde a Escola Abuín de Tembra á Igrexa. En Mansella, a renovación do firme desde o cruce da Horta da Casa á parte norte da aldea. Na Igrexa de Laíño, a rehabilitación da Casa do Regadío. E no Bosque, a renovación e ampliación da área recreativa para convertela nunha área de xogo e recreativa útil. En Tallós, a cubrición do parque infantil. De todas as propostas, vemos que se inclúe 4 das nosas, aínda que en algunha non é a que nos pedimos exactamente, como a entrada a Teaio, que non se renova todo o firme desde a Cruz do Abelán, senón que é a reta de entrada, deixando para outra ocasión ou para un futuro plan de camiños o resto. Dende a Unidade Veciñal de Dodro vemos máis adecuado que se fixera toda a estrada, pois quedará todo o tramo máis perigoso sin renovar, precisamente. Desde aquí xa lle solicitamos que inclúan este tramo pendente no plan de camiños que remata o 28 de febreiro o prazo para solicitar as axudas. En Manselle solicitamos a renovación da estrada de acceso ao norte da aldea desde a Casa do Vídeo, pero entendo o goberno que ese tramo hasta o valo está en boas condicións e só se vai acometer o fronte do valo onde están os contedores. En Imo tamén se non fai caso coa petición do sendeiro da Escola Abuín de Tembra hasta a igrexa parroquial, que era unha petición dos veciños debido ao perigo que supoñía baixar ou subir polo medio da estrada, sobre todo na parte do túnel, posto que non hai beira rúa ninguna e tampouco moita visibilidade. E tamén a solicitude de incluir a Casa do Regadío despois de saber que fora desestimada a petición de subvención para o mesmo. Esta fora unha demanda casi histórica dos partidos de esquerda que levamos nos nosos programas. É un deber deste goberno que a Casa do Regadío este funcionando antes de que remate o seu mandato e rogamos que precisamente sexa a primeira contratación unha vez aprobado este plan. Desde a Unidade Veciñal de Dodro somos partidarios, e así nos lo fan chegar os pais e nais dos nenos e nenas usuarias, que teñamos un parque infantil que sexa útil durante todo o ano, e para iso vemos necesaria a cubrición do parque infantil da Praza do Concello, que serviría para o inverno, para que non se mollen os nenos e nenas e para que no verán se poñan á sombra. Esperamos que para o próximo ano o teñan en conta. Aproveitando aquí para rogarlles que miren un pouco por este parque, que o teñen aquí ao lado para que arranxen os elementos que están averiados ou rotos. Unha das propostas foi tamén a renovación e a ampliación da área recreativa do Bosque para convertela nunha área de xogo e recreativa útil.
Esta é unha das zonas mellor situadas no noso concello, xa que está nun lugar onde se realiza sendeirismo, paseos en bicicleta, non hai tráfico de coches que supoña perigo para as nenas e os nenos, e xa temos auga e electricidade, e tamén hai un lugar moi bo para aparcar. A idea era que se instalaran máis elementos no parque infantil para facelo atractivo, cubrir as parrillas e algunha mesa ao mesmo xeito que hai na fonte primeiral, tamén co peche do perímetro co valado de madeira en sustitución do existente que está totalmente desfeito. En canto ás obras que se van realizar con este pós, esperamos que non se demoren tanto como nos últimos, porque aínda están sen facer as do ano 2023, e con este ritmo de contratación estas van facerse no ano 2027 e xa non sabemos se antes das eleccións municipais. Xa remato, porque lembralle a todos as obras que quedan por facer ou aínda non se remataron, porque quedan por facer en Lestrobe o camiño de Santa Mariña ao cemiterio de Padrón, a banda en Tarrío, o do camiño da Marquesiña a Dodro, de Dodriño a Vigo, os accesos a 305 en Nimo, a mellora dos viarios de Dodiño, o camiño da Cruz da Belán á Chisca, saneamento na Cancela Abrea, acondicionamento do entorno da escola de Lestrobe, mellora no viario en Bexo e pavimentación do camiño desde a 305 a Castro, a transversal de Teaio. Esperamos que non se apropian das estrategias de alcaldes anteriores de deixar as obras para o primeiro semestre do ano de eleccións. Bueno, no tema do financiamento dos gastos correntes, vemos que é unha cantidad similar á do ano pasado, que é o máximo permitido preasignado polo organismo provincial. Gracias. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Moi boas. Bueno, primeiro, pois, felicitarnos, creo que todos, porque faise un esforzo polas inversións que aquí se detallan, aínda que non serían as mesmas inversións que faría o BNG. Agradecemos, desde logo, ao goberno en minoría do PSOE que tivera en conta o que sempre leva pedindo o BNG, máis grupos da reparación do que foi o desmantelamento da Casa do Regadío polo anterior goberno do PP con Valentín Alfonsín á cabeza. Eu creo que é unha moi boa nova o feito de que isto pode empezar xa a coller color, non era sen tempo. Agradecidos tamén porque o asfalto, según acabamos de escoitar, vai a ser en quente, é unha das demandas históricas do BNG a hora de facer algún tipo de obras para chegar aos núcleos moito mellor en quente, para non ter que estar sempre encima destes camiños, que son as vías de comunicación principais ás nosas aldeas. E, desde logo, o BNG vai a apoiar estas obras, inda que decimos sempre que nós faríamos outro tipo de estudos. Vemos que hai outro tipo de necesidades. Recordamos tamén que xa neste mandato falamos do abandono en cruceiros, en lavadoiros, elementos patrimoniais que a xente non o BNG, sino que a xente reclama que tamén estean atendidos, igual que as aldeas de arriba, que se cadra son as máis esquecidas, aínda que agora hai algunha partida destinada a eso. Pero tamén o apoio do BNG vai a estar condicionado, estaremos pendentes de se arranxa o muro de Imo, porque é un muro urxente que está a piques de caer, xa veo aquí varias veces ao pleno, e pedimos que, se non pode ser, evidentemente, en este conxunto de obras que ven a cargo de persoal municipal, a cargo de algún obradoiro, a cargo de algún tipo de subvención, que se llevo temán, porque non o pide o BNG, pídeno a veciñanza, como ben sabe o goberno do PSOE, que achegáronse aquí ao Concello para arranxar ese muro que corre perigo. Dito isto, insistir en que son obras que non colman as expectativas de toda a veciñanza, non chegan a todas as aldeas do municipio, é lóxico, pero é unha boa nova que a Deputación que destine, aínda que non chegue de todo rápido como quere a xente, que cheguen este tipo de achegas que son benvidas e que nos dera que a Xunta tamén invertira dunha maneira democrática así tamén nos concellos. Por todo isto, o BNG anuncia que vai a apoiar.
Moitas gracias. Un turno máis para o portavoz do Partido Socialista, por favor. Sí, bueno, indicarlle ao voceiro da agrupación XD que, bueno, hai que lembrarlle que usted foi o único que votou en contra dun investimento no Concello, no POS, na primeira, alá polo ano 19, nunha proposta que veña. Usted non está de acordo con os investimentos en Dodro, estaría máis de acordo con un investimento en Padrón. E xa sabemos que usted sabe facer de todo, de todo. Hai unhas palabras, unhas manifestacións que fixo aquí, que os préstamos non se devolvían. Pois, bueno, temos unha merma de sobre 60.000 euros menos do POS que estamos aquí, porque hai que ir devolvendo os préstamos que usted conseguiu, que concedeu a Diputación, e agora hai que pagalos. Non, a usted non ten que pagalos, que va, usted xa é moito máis. E olvidémonos un pouco das siglas, ou das opcións políticas que defendemos. Trátase dun investimento para o Concello. Entonces, o que non entendemos é iso, a súa postura de votar en contra, no de antes, non sei agora, porque non manifestou o seu sentido do voto, pero, bueno, decir aí Marisol, ou a voceira do PP, de acordo con as manifestacións que fixo, que son investimentos para o propio Concello, entonces non serían os máis axeitados para cada un de nós, ou cada un teremos unha oportunidade, unha proposta distinta, pero, bueno, a finalidade é que os veciños, que beneficien aos veciños de Dodro. E en canto ao voceiro de UVD, dixo que os cartos son os que son Xan Xosé. As obras, unha serie de obras que dixo que estaban pendentes, non sei se, eu creo que no pleno ordinario, o alcalde dou conta de varias que se estaban adxudicadas, contratadas e adxudicadas, e, bueno, creo que casi todas, salvo a do POS 2024 e hai unha do 2023, que están pendientes de contratación, pero as outras están xa adxudicadas e agora que está correndo o prazo do límite que ten que facer as obras. O plan de camiños é o que é, tamén estamos limitados a unha cantidad, cada un terá a súa opinión. Usted dice aquel de Teallo, nos estudiarémoslo, si interesa o de Teallo ou non. E ao voceiro do BNG, indicarlle que tanto o muro de Imo como o muro de Bustelo e todos esos terás en conta que se ademais están en terrenos municipales, pois unha das premisas deste Concello é rehabilitalos. Gracias. Bueno, eu agora, para rematar antes da votación, quería facer o uso da palabra e acabar de remarcar dúas cousas que me parecen importantes para que todo o mundo teña presente. Agradecerlle aos que manifestaron o seu voto a favor, o seu apoio a estas obras, decirlle aos portavoces que parece que non van a apoiar este conxunto de obras dúas cousas. Gracias á Diputación da Coruña, que recibimos este ano 317.000 euros para inversións no Concello, podemos afrontar unha serie de gastos que polo importe que vostedes xa viron na documentación que teñen son moi limitados. Van 118.000 euros para gasto corrente e van para dúas obras os outros 118.000 euros. 125.000, perdón, se son 316. 125.000 para a rehabilitación, rehabilitación do Centro de Artes Escénicas de Dodro. Cando se pon rehabilitación é porque aquí antes hubo un edificio que se entregou prácticamente, que estaba listo para funcionar e que durante un período de goberno, entendemos moitos de nós, nefasto para este Concello, do 2011 ao 2019, o actual portavoz de Xente de Dodro dedicouse a desmantelalo e ora este Concello ten que destinar
125.900 euros a volver a poñelo en estado de uso. Eso cada unha asuma responsabilidades que ten. Vostede a que ten é de haber desmantelado e de haber levantado obras que cando vostede chegou a este Concello non lle gustaron porque habían feito os outros. Cousa que os demais, nos últimos 8 anos, non movemos un ladrillo neste Concello, puxera que non puxera. Hai que ser responsable e hai que ter claro as responsabilidades que ten vostede co seu Concello, ou polo menos cos seus votantes. Cando veña vostede aquí, por favor, asuma o que fixo, cando o fixo, e dígalle á xente tamén o que vai facer se volve, porque é capaz de volver a desmontar todo o que fixemos o resto. É moi capaz. Eu así o vexo e cada día que pasa considero máis capaz de desmontar todas as cousas. Respecto á portavoz do Partido Popular, agradecemoslle todas as axudas e as conversas que tuvemos vostede e máis eu aquí para tratar de conseguir o seu apoio nesta votación. Como vostede ve, desde que falamos hasta agora, incluís unha obra máis, unha obra que surxeu durante as negociacións e durante as suxerencias. Quero decir que este goberno, por moi minoría que estea, é capaz de, desde o 14 de xaneiro, como moi ben vostede dixo, é unha proposta, pois aceptala e intentar incluíla. Vale, quero dicir que este é o noso carácter e esta é a nosa forma de traballar. Basicamente, intentamos que as obras que sexan as mellores para o Concello, nós temos a nosa idea, pero intentar, produto da minoría que temos neste pleno, pois que sexan as obras que maiormente os concelleiros representantes de todos os veciños salgan adiante. Entón, quero dicir que xa emplazamos para a seguinte pos, que se queren vostedes traer e empezar a discutir obras, pois empezamos xa. Está claro que hai unha limitación presupuestaria, é unha limitación de interés, é unha limitación de que se necesitan unha serie de votos para chegar aquí a sacalos. Ao portavoz de Unidade Veciñal, pois efectivamente, decirlle que vostede trouxe unha serie de obras, negociámolas ou falámolas, nós tiñamos, evidentemente, moitos dos proxectos que vostede traía confeccionados, e, coincidían, porque parece que coinciden os intereses da maior parte dos representantes deste Concello, parece que coinciden, é curioso. Inda que aquí se diga unha cousa, despois, efectivamente, coincidimos casi todos na maior parte dos intereses. Pero temos que ter en conta a limitación presupuestaria. E máis, cando vostede dixo unha das obras que volveu a recalcar aquí, que é cubrir o parque de aquí do Concello, estamos valorando eso, pero nos parece que sería, xa o decimos, xa o traeremos e xa o manteremos conversacións, nos parece que sería unha inversión enorme e que o mellor habrá que decidir neste pleno noutro momento se temos que gastar todo o pos dun ano en cubrir un parque infantil. Pero, habrá que decidilo, porque, a obra que vimos nos parecida, pois era unha obra de máis de 400.000 euros. Pero, en todo caso, dito isto, xa digo, volveremos aquí a negociar e volveremos a negociar importes e a negociar tal. Recordarlle, como moi ben dixo o portavoz do Partido Socialista, que estamos pagando créditos á Diputación da Coruña pedidos dun período de goberno do 2011 e do 2019, donde están aquí os portavoces da agrupación política Xente de Dodro e do Partido Popular, que se pediron alegremente para facer obras e que agora mesmo este pleno e este Concello ten que devolver. A frase lapidaria deste señor aquí foi que os créditos á Diputación non se devolvían. Pida disculpas, recapacite e publique, faga público que sí que se están devolvendo. Sería unha cousa bastante curiosa. O portavoz de BNG, o mismo que dixemos durante as negociacións, agradecemos o apoio e seguiremos traballando polo ben de todos os veciños de Dodro e estudiaremos calquer proxecto que se nos presente e que coincidamos todos na maioría. Agradecer si sale o plan de obras e servicios presentado, creo que así será, e, agradecerlle aos que voten a favor e emplazalos para empezar a falar de outras cousas para a semana que ven. Disculpade a tardanza, pero, vamos a votar este punto. Votos a favor da proposta da alcaldía? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por maioría. Moitas gracias. Punto 2 da orden do día. Emenda da solicitude do posto adicional 1/2025 para os gastos sociais extraordinarios do exercicio 2025. Aquí prodúxose un cambio no posto adicional que xa se aprobou.
simplemente un axuste nos datos que se facilitaban á Diputación Provincial, que por primeira vez desde que existe o POS social sucede isto, e entón, bueno, pois se trae a pleno para a aprobación. Vou dar un turno a cada portavoz, pero, bueno, en principio non supón nada, ningún cambio para todo o que xa se aprobou no seu momento. Portavoz do Partido Socialista. En nada, facer caso ao requerimento ese e aprobalo de novo aquí. Portavoz da Agrupación Xente de Dodro. Nada que decir. Portavoz do Partido Popular. Sí, nós, igual que votamos a favor de invertir os cartos deste POS en servizos sociais, concretamente, neste caso, no Servizo de Axuda a Domicilio Dependencia, pois tamén imos a votar a favor da emenda. Moitas gracias, portavoz de Unidade Veciñal. Nada que decir. Bueno, pois, portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, nada que decir. Bueno, pois vamos a proceder á votación. Si ti non tes nada máis que decir. Bueno, votos a favor desta aprobación. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado por maioría. E como último punto 3, a adxudicación se procede da concesión da licencia de taxi número 2 do Concello de Dodro. Hai unha proposta de, por fin, remate do expediente, que sí quedou moito traballo e isto foi complicado por diversas historias, pero remata hoxe a adxudicación dun novo servicio dunha nova licencia de taxi no Concello de Dodro. Esperemos que sexa polo ben dos veciños e que funcione e que dure moito tempo. Un turno a cada portavoz. Portavoz do Partido Socialista de Galicia. Nada, logo da tramitación do expediente, adiante a licencia de taxi. Portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro. Nada que decir. Portavoz do Partido Popular. Nada que decir. Portavoz de Unidade Veciñal. Sí, bueno, nós esperaríamos que fose un pouco máis áxil a tramitación. Por uns 7 meses para unha licencia, na que só se presentou unha sola oferta. Por exemplo, desde que se aprobou o prego de cláusulas aquí no Pleno, tardouse máis dun mes en publicarse na plataforma de contratación, e así casi todo o resto de procedementos. O sea, esperaremos que a próxima se hai que sea un pouco máis áxil. Gracias, portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, rapidamente pensamos que tiña que ser isto un pouco máis áxil, ainda que, bueno, os plazos tamén son os que son, o persoal municipal é o que é, bueno, non depende única e exclusivamente, entendemos, do Concello de Dodro a tramitación. Entón, non lle corresponde ao Concello de Dodro, pero sí que agradecería toda a veciñanza en este tipo de asuntos que fora máis áxil a resolución, non? Moi ben, bueno, pois eu dito isto tamén, antes de pasar á votación, quería decir que tiño aquí apuntado de antes, non o dixen, pero para que isto funcione mellor e para que isto sea máis áxil a contratación e que as obras do POS do ano salgan o máis rápido posible, que é o que quere este alcalde e que é o que quere este grupo que está en minoría aquí gobernando, é que todo salga de xeito inmediato. Decirles que tamén é unha cuestión monetaria, o Concello de Dodro ten o personal que ten as limitacións que ten, económicas sobre todo, e para contratar unha persona que se encargase de contratación e fixese isto moito máis áxil, falaríamos todavía de outros 40 ou 45.000 euros ano. Entón, bueno, pois recordarlle que estamos facendo o que podemos, as funcionarias e os funcionarios do Concello traballan arreo, e, de feito, parte dos plazos, como moi ben veu tamén o portavoz do BNG, non dependen só da rapidez na contratación, dependen da tardanza dos concesionarios en entregar ou non entregar aquí a documentación. Decirlles que na concesión da primeira licencia de taxi, creo que se lembran, hubo un intento previo por parte do anterior goberno que non foi adiante, non se conseguiu, e hubo un segundo intento que sí que se conseguiu, pero foi bastante máis largo que este proceso. Este proceso rematou ben a primeira e parece que vamos a ter o servicio funcionando. En todo caso, bueno, pois nada, pasamos á votación, se procede. Votos a favor, votos en contra, ningún, abstencións por unanimidade. Bueno, pois queda rematado o pleno. Gracias por vir.